Este ano, por conta do coronavirus, estamos a ter un curso do máis raro. Cada clase polo seu lado, sen ver os compañeros de outras clases e sen compartir o material. Si tens toda a razón, o cole non parece o mesmo de outros anos. Entramos escaladamente, nos fixemos celebración do magosto coas familias. Un montón de cousas están cambiando este curso, pero pues, solte todo está controlado en callones. Seguimos asistindo a clase coa famosa nova normalidade. Aguantamos estoicamente e por esa razón non queríamos deixar de celebrar o noso tradicional Festival de Nadal, pero por mor da pandemia demos un xiro de torta. A única opción que se nos ocorreu é que fixemos de xeito telemático e, por cuestións organizativas e de ventilación do salón, tampouco podíamos retransmitirlo en streaming, así que decidimos gravarlo. Acabamos de chegar ao noso lei a lojos! En Cayón e xa todos, e xa temos todo listo para comenzar. Nando grabou as súas actuaciones así, poderes vendas en diferido as veces que queirais, contando o espectáculo. Pois veña, sen máis dilación, damos paso á primeira actuación. Por aquí veño alumnado de 5º e 6º de infantil que nos trae unha canción chamada En Navidad, Turrón e Mazapán. Agardemos que vos guste. ¡Dentro do vídeo!
espectadores de este o noso festival. Bueno, bueno, bueno. Pero que artistas e que fame. De tanto falar de turróns e mazapáns, a min xa me entrou a fame. Pois vai llegando ao seguinte e xa verás como ves o que te fai sentir o alumnado de primeira, segundo ou Nadal. Nesta ocasión, os máis pequenos de primaria veñen cunha panxoliña en inglés que leva por título Christmas Make Me Smile. So let's smile watching this song. Enjoy! Para convivir hai que adaptarse ás novas normas. Pois aquí estamos intentando facer o mellor que podemos, xa que temos que levar máscara todo o tempo. Sí, pero gracias a iso seguimos sans e salvos. E a ver se chega pronto esas vacinas, que xa me tarda a volver a facer as cousas que facíamos. Continuemos co alumnado de sexto de infantil. Os maiores desta etapa teñen preparado un baile para desexarnos felicidade nestas datas. Mirade ben que actuación máis feitinha da canción. ¡Feliz Navidad a todos! ¡Dentro vídeo! ¡Feliz Navidad! ¡Es un momento emocionante! ¡Me encantan los adornos! ¡Los juegos! ¡Los regalos! ¡La música! ¡Mira! ¡Un coro de villancicos! ¡Vamos! ¡Cantemos con ellos! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Año nuevo feliz! Para las familias, muy buenos deseos. ¡Feliz Año Nuevo y Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Y Año Nuevo feliz! ¡Wow! ¡Qué divertido! ¡Tan genial! ¡Cantemos juntos! ¡Bien! ¡Ahí vamos! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Año Nuevo feliz!
nuevo rey. ¡Feliz Navidad y feliz Año Nuevo! E que coordinación, ben parecen chegados da mesma Suiza, que precisión. Sí, ou iso ou seus avós emigraron a Suiza e pegouselles algo, porque que pasada. Pois por aquí veñen agora a rapazada de terceiro e cuarto, de educación primaria, con outra panxoliña en inglés. Nesta ocasión a traducción literal da actuación que acabamos de escoitar, o coñecido We Wish You a Merry Christmas. Agardamos que vos guste, dentro vídeo. Parecían de Edimburgo. Cara, anda, cara, dice que pareces escocesa. Tira pa diante, anda. Vale, continuamos coa siguiente actuación. Por aquí veñen os neniños e neniñas de 4 anos da escola. Van a interpretar unha canción que non coñecíamos sobre o famoso reno de nariz vermella. En efecto, parece ser que o noso amigo Rodolfo non tivo uns comezos moi agradables e os seus amigos ríanse del pola cor da súa nariz. Veixamos como remata a historia. Con todos vos, o alumnado de quinto de infantil, van a interpretar unha canción chamada Rodolfo el Reno de Nariz Roja. ¡Dentro vídeo! ¡Ja, ja! ¡Ahí está Rodolfo! ¡Mira su nariz! ¡Parece un fuego! Soy un reno de nariz roja y ellos se burlan de mí. ¡Atención, por favor! ¡La carrera va a empezar! Iluminaré el camino con mi brillante nariz. ¡Rodolfo es el ganador! ¿Rodolfo, guiarías mi trineo esta noche? ¡Sí, señor! Soy un reno de nariz roja, no temo ni a la oscuridad. Iluminaré el camino con mi brillante nariz. ¡Corre, corre, Rodolfo! ¡Corre, corre, Rodolfo! ¡Mi querido Rodolfo! ¡Excelente! Más veloz que un avión, querido amigo Rodolfo. ¡Corre, corre, Rodolfo! ¡Corre, corre, Rodolfo! ¡Mi querido Rodolfo! ¡Excelente! Más veloz que un avión.
así da gusto. Al final a historia tuvo un final feliz. Sí, como non podía ser doutro xeito. A ver se este ano Rodolfo e Papá Noel non teñen problema con restriccións, porque aquí está nos a ser un pouco complicado. Tens toda a razón. A día de hoxe estamos atrapados, non podemos ir ni a Carballo ni a Arteixo. Incluso se queremos ir a Larcha temos que pasar por algúns destes concellos. A ver se temos sorte e nos pillan cando vayamos aos recados. Nada, será mellor non arriscar e falar con Amancio, que nos monta aquí un marinero e problema resolto. Será moito, non? Vale, o mellor estou me vindo arriba. Pero é que isto das restriccións está a ser un problema. Sí, niso ducha razón. Pero o importante é que todas e todos xuntos podemos salir desta. E xa verades que como dentro non moito superaremos todo isto e veremoslo como unha anécdota. Agardo que sexa así. Ben, seguimos. Sí, é o momento dos nosos benxamins do colexio. O alumnado de 3 aniños acaba de chegar ao colexio e xa está empapando da vea artística que nos caracteriza. A bofé, van representar un baile coa canción chamada A Luz do Nadal. Moita sorte, rapazada. Dentro a vídeo. Camiñan e xogan e brincan na rúa calada que cobren de risas, na rúa calada que cobren de risas, e inventan trouleiros, palabras de neve que borran as penas que a terra non quere, que borran as penas que a terra non quere. E risas veñen a anunciar que petan a porta a Luz do Nadal, que petan a porta a Luz do Nadal. Un Nadal que amose como vai a vida, un Nadal que cure con paz as feridas, un Nadal que cure con paz as feridas. Un Nadal que abrigue, un Nadal turrón, un Nadal que acogue, un Nadal canción, un Nadal que acogue, un Nadal canción. Moito tempo, que espectáculo, si que apuntan maneiras. Sí, a verdade é que o tempo pasa voando. Parece que foi onte cando chegamos ao cole, ahora xa é o noso último curso nel. Sí, dá algo de vertixe pensar que estes 9 anos pasaron tan rápido, como rápido pasaron os anos de creación deste cole. Sí, o ano 2021 fará 30 anos da creación do noso centro. Estamos no 30º aniversario do cole. Este curso non se poderá facer unha celebración tan grande como se fixo no 25 aniversario, pero xa regallaremos algo. Continuemos coas presentacións. É o momento da rapazada de 3º e 4º que nos fará unha canción preciosa, chamada Ao Cantar. A ver se ao cantar se nos caen as vágulas. Daquela, deixamos vos cos rapaces de 3º e 4º. Agardemos que vos guste. Dentro vídeo. Thank you.
Bueno, ¿qué artistas estos nenos y nenas de tercero y cuarto? Sí, a verdade é que esta rapazada arrasa con todo. Bueno, deixémonos de rapazada de tercero y cuarto e imos cos de quinto a sexto. Sí, que nos traerán a panxoliña Silent Night. Sí, unha panxoliña moi roqueira, coa que podes dormir os teus fillos. Bueno, esperemos que vos guste. ¡Dentro música! Iso, iso, que me entra a fame. Facemos mellor. Vámonos deixar de facernos piropos e presentar o seguinte grupo. Con todos vostedes, alumnado de terceiro cuarto, coa súa obra Iqbal. Dentro vídeo. Hoxe imos vos contar unha historia.
historia triste, moi triste, pero real. Aconteceu hai máis de 20 anos, pero aínda a día de hoxe sen a suceder cousas así. E diredes vos, e por que temos que escoitar unha historia triste? Pois porque temos que coñecer os erros que cometemos os humanos para non repetilos. Iqbal é un neno que vive en Pakistán. Ten 4 anos. O seu irmán maior vai casar e a súa familia precisa cartos para celebrar a boda. Así que deciden pedirlle os cartos o dono dunha fábrica de alfombras. O empresario accede a prestarlle os cartos, mas pídelles algo a cambio. Hola, señor. Vimos pedirle cartas para poder casar a unha Sofía maior. ¿A canto precisades? Tan solo 12 euros. Perfecto, non hai problema, pero como supoño que xa sabedes, ata que me paguedes o préstamo e máis os intereses, tedes que deixar outro fillo traballar na miña fábrica. Pero só ten 4 anos. Bueno, vos veredes se lle queredes dar unha boa boda a vosso fillo maior. De acordo, e cual traballará para ti mentras non devolvemos os cartos? Pois xa pode empezar o turno de hoxe. Pasa fácil. Muchas gracias, señor. Gracias. Os anos van pasando e a familia de Igual non é quen de xuntar todos os cartos que teñen que devolver. Ademais, canto máis tempo pasa, máis intereses teñen que pagar. Iqbal pasou moitos anos traballando 12 horas ao día encadeado ao seu posto de traballo e con un trato non moi bo. Pasar tanto tempo encadeado fixo que Iqbal crecera moi lentamente. Con 11 anos medio o mesmo que un neno de 6. Naquel momento existía en Pakistán un grupo de xente que axudaba aos nenos e nenas esclavizados a sair de esclavitude e axudaron a Iqbal a deixar a empresa na que traballaba. A partir dese día, Iqbal uniuse a eles e loitou moito por acabar coa esclavitude infantil, chegando mesmo a denunciar o seu antigo explotador. Ese é o señor que me esclavizou, que vostede digo. Esto non vai quedar así, pai. Arrepentiraste. Moita xente moi poderosa enfadouse moito con Iqbal. A súa loita contra a esclavitude fíxose moi coñecida no mundo enteiro e o seu xefe nunca esqueceu a súa denuncia. Hola, Iqbal. Son eu. O neno ese do demo meteume nun problema ben grande. Xa sabes o que tens que facer. Quero vinganza. Iqbal foi asasinado cando tiña tan só 12 anos. Desgraciadamente, non podemos dicir que isto sexa algo aillado. A escravitude infantil segue existindo a día de hoxe en moitos lugares do mundo.
é intolerable. Hai que rematar coa pobreza. Hai que rematar coa esclavitude. Queremos un mundo xusto. Oh, nenos e nenas, que bonita actuación de terceiro e cuarto, que artistas que son. Xa, pero nada comparado con infantil. Con todos vos, infantil, con cousas sobre o Nadal á vista da rapazada. Dentro vídeo. ¿Cuántos reis magos hay? ¡Tres! ¿Por qué son tres reis magos en un maíz? ¡Os superamos a casa! Porque además el otro se cayó. ¿Por qué Papá Noel dice ho, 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 ho? Porque no sabe hablar. Solo sabe decir ho, ho, ho. Papá Noel, dijo un con para estar feliz. ¿Existe Mamá Noel? ¿Quién es? Mamá Noel no existe, solo Papá Noel. Mamá Noel sí que existe, es la mamá de Papá Noel y le hace la comida a los enanitos. ¿Por qué los elfos tienen las orejas puntiagudas? Las tienen puntiagudas porque tienen magia en las orejitas. Para escuchar la máquina, para que no se haga daño en la máquina que hace los regalos para el niño. ¿Por qué los reyes magos llevan capa? Porque así no pueden ir a su acariosa. Es para el frío. Los reyes llevan capa porque son muy pesados. ¿Por qué Papá Noel está gordo? Papá Noel está muy gordo porque come mucha comida. Porque come muchas cosas y se engorda. ¿Por qué Papá Noel no se mancha o baixar por la chimenea? ¿Por qué? Voy muy rápido y no se mancha. ¿Por qué? ¿Quién puede? ¿Por qué boan los renos y el trineo de Papá Noel? Porque tienen que llevar de galitos a los bebés. Porque los renos son mágicos. ¿Cómo di Papá Noel para saludar? ¿Dónde dejan aparcados los camelos los reyes magos? Que atar con cuerdas. Dejan aparcados en la neve. ¿Cómo fan las campas de fin de año? Hay tres reyes, Melchor, Gaspar y Baltasar. Pero, ¿dónde están las reinas de Oriente? En el bosque. Ahí nos están escondidas porque no nos vean. ¿Por qué Papá Noel viste de vermello? Porque usa colores vermellos. ¡Uso el color vermello! We'll be right back.
coa canción Hecho con tus sueños. E a ver se o facemos ben, ben. Que teño moita fame, que hora de xantar. Iso que temos que ir para casa. Dentro vídeo! Luces sobre la ciudad, abren regalos, se respira paz. Y hay una estrella iluminando el cielo. Hoy sueñan los niños con lo que vendrá. 12 campanas volver a empezar. La mesa puesta, el corazón sincero. Y ahí estás tú, llenándolo todo de luz. Magia que ha venido, magia que ha llegado. Suerte de esta vida que nos ha tocado. Magia cuando miro y te tengo al lado. Hecho con tus sueños, hoy todo ha empezado. Hecho con tus sueños. De felicidad, cuentan historias de algún tiempo atrás, bailan los sueños sobre los tejados. Y hoy, que lo imposible se puede alcanzar y que cada paso que darás te saldrá bien, que has aprendido de nuevo a mirar. Ata aquí chegou o noso festival de Nadal. Esperamos que vos gustara tanto como a nos facelo. Verémonos en próximas edicións de outros festivales. Con máis pero non mellores resultados. Esta tecnoloxía está se superando cada vez máis. Non sei onde estaremos ano que ven, pero de seguro que non nos distintos fan igual de ben que non. Pero é difícil, deixamos o listón demasiado alto. E un saúdo para todas as persoas que nos están vendo. Agardemos que pasedes unhas felices festas e un novo comezo de ano.
¡Ata hoy!